Na Vía Láctea encontraremos un bonito lugar. Asombroso. A ciencia non coñece límites. Acaba de sintonizar vostede Baleiro Perfecto. Benvidos a este novo Baleiro Perfecto, un espazo singular onde o tempo xa non é o que era, nin é como será, porque este aseguro vos que xa nunca volveremos a estar conectados coa actualidade máis inmediata, de non ser que fagamos un truco e adiantemos acontecementos e sexamos quen de prevelos, previlos tamén. Mais a cuestión aquí é simple. Hoxe temos o equipo de sempre, que ven sendo o mellor equipo do mundo co que podemos contar. Empezamos, como non, con esa fermosa muller que se chama Alba Rozas, compañeira. Que cousas bonitas me dis, Carlos, sempre que me presentas. Son un adxetivo, son o que pode funcionar, un adxetivo, non hai máis. Pois Que tal, nada, amiga? Saudos aos ouvintes desde Compostela, unha vez máis. Nesta segunda tempada, que non ia dicir, Alba, unha tempada connosco e ainda sigues aquí. É unha maravilla poder Ainda dicilo. sigo viva, é todo unha casualidade. A ver canto dura. Temos tamén, por suposto, a un dos bosses de A que cheira papá, patrocinador evidente deste programa, que é o señor Rodicio, Guillermo Rodicio. Bo día, Carlos, que día, que fermoso día. Que fermoso día, Non sabemos cal é, pero que fermoso día. Eu non sei moito de fermosos días, pero levamos un verán un pouco malo, de praia. Se vos gusta a praia, recoñece que un verán un pouco frouxo. É o mellor verán para o opositor, En realidade, Pues sí, para o opositor é o verán soñado. Estás aí, Estás aí. Logo tamén temos, como non, que este non é opositor, pode que algún día o sexa. Pode que cando escuitedes isto xa non o sei. O señor Pablo Pesado, compañeiro. Que tal, xente? Pois, sí, eu supoño que cando isto saia xa estaría opositando, pero todo parece indicar que máis unha vez non vou ter bravo, porque penso que xa hai de 3 anos ou para aí que estou coa tes e tal, e penso que este ano vai ser igual, así que vou pasar de tesista a opositor sen transicións. En vaselina, Ese é terrible, amigo. E logo morrerás. Como non fagas un descanso polo medio, morrerás. Logo ou antes, eso non o sabemos. E logo, como non, último, o derradeiro, pero non menos importante, o xenio Darío NJ, Darío MJ. Mister. Que tal, Charlie? Sempre deixasme para o final, Pode ser o primeiro, a mí dame igual. Eu presento a Alba por No, referencia, me porque me parece a mente máis equilibrada, de todos nós. Entón, xa dende logo. Bueno, pois aquí co calor que fai, pero bueno, aproveitando unha noite máis no Baleiro, non? Ti é o noso guía sí. festivaleiro, tío. Como dixo o Pablo antes, que dixo que que máis ou menos non había verano, pois hai unha canción de Depresión Sonora que estivemos noutro día no seu concerto que se chama Ya no hai verano. Así que quede aquí dito. A certo que podríamos interpretar que xa acabou o verán, pero vaya, isto é Podría. a segunda tempada, isto é a segunda tempada do Baleiro Perfecto, e adentrámonos, como sempre, en novos temas, en novas historias, entre a ciencia ficción e a fantasía, e hoxe, antes de empezar o programa, mesmo dicíamos de que o mellor este primeiro que non ten ni ciencia ficción ni fantasía. Eu creo que realmente sigas aí as dúas, pero pode ser o menos programa, estou de acordo con Rodríguez en certo modo, quero decir, que menos ia das dúas, é certo. Eu creo que hoxe máis, como se diría? Non o sei, Rodicio, que non sabría que dicir que é este programa exactamente. máis aló do tema, evidente, non sabería moi ben como encaixalo en cal xénero deste que tratamos nós. Novela de aventuras. Novela de aventuras. La isla del tesoro. Pois nada, imos poñer unha cita que inda que xa sabedes o título, polo menos con esta cita os que non sabedes ler,
Pois o mellor adiviñades de que vai a cousa. Unha vez máis, enviamos o meu aparello de guerra a traer gasolina de cidade, gas e munición da granxa de balas. Unha vez máis, saúdo a miña Imperator Furiosa e saúdo os meus mozos guerreiros de media vida que percorrerán comigo eternamente as autoestradas de Valhalla. Eu son o vosso redentor. Por a miña man ergueredes vos das cinzas deste mundo. Porque sí, porque este programa vai de posapocalipses, vai de paisaxes posapocalípticas. Unha cousa moi bonita, que esa que ocorre cando o mundo se vai ao carallo, pois a ver que queda. Pode quedar a nada, pode quedar un todo, pode quedar unha sociedade de indios, non o sabemos. De todos os xeitos, parecíame interesante este tema empezar na segunda tempada, porque o mellor, se temos sorte, este verán, logo deste verán, despois do coronavirus, o mellor accedemos, non, a unha sociedade posapocalíptica. Quen o sabe? Puido ser así, ou puido ser que non, xa veremos. Se xa como for, sempre nestes programas xa sabedes que antes de asaltalos, antes de definilos, non, un pouco de poñernos teóricos, temos sempre a introducción de por vez primeira, non, que un pouco contar as nosas confesións máis íntimas, a veces mesmo sexuais, como se diría, isto sobre todo por Pablo, non, polas súas bromas, así que fai indirectas de fondas antes. Isto pertence ao loro de programas. Se non sabes esta referencia, por favor, acuda aos programas anteriores. Por vez primeira, Alba Rozas, non sei, ti que tal te levas coas sociedades posapocalípticas? Tes experiencias? Eu creo que sí, non? Eu creo que vivimos nunha sociedade posapocalíptica xa. Non sei, eu recordo... Vou contar unha anécdota extraña, despois deixámoslle a Rodicio, que seguro que a del será máis extraña que a miña. Pero eu recordo cando ia na primaria, íamos ver pasar o cometa Halley, recordo, pois iso ia supoñer a fin do mundo, recordo o cambio de milenio, vos se cadra non erades tan maiores como a min e non vos acordades, pero tamén ia supoñer a fin do mundo, e así varias veces. E a pandemia agora da COVID tamén ia supoñer o fin do mundo, en bucle. Entón, a sensación é de que sí, de que hai moito tempo que vivo nunha sociedade posapocalíptica. Non é mala idea, non? Pensar, o sea, realmente, o mellor xa estamos nunha sociedade posapocalíptica. E non o sabemos, non? Realmente xa estamos perdidos. Quero dicir, algunha sociedade probablemente se nos vira, non? Quero dicir, podría interpretar de que estamos na merda, non? Isto é un pensamento bastante posible, non? Non sei ata que punto a merda e unha sociedade posapocalíptica son a mesma cousa, pero No, eso podería xa. ser. Pero esa tendencia a creer que o mundo se vai acabar en determinada data ou, pois eso, a raíz de algún fenómeno externo, etc, esa xa volverá seguramente. O efecto 2000, vivías, non? Sí, pero eso fora un boom. Eso fora Hai un one hit episodio wonder, dos Simpson, Hai un episodio dos Simpson moi bo do efecto 2000, por certo. Hostia. Como curiosidade, meu pai era informático e esa noite tivose que quedar a traballar toda a noite. Por se acaso, non? Polo si ou polo non. Por si acaso. Que mítico, tío. Sí, señor, eu lembro perfectamente o tema este. Bueno, finalmente tivemos que seguir vivindo. Non nos quedou outra, vale, por Dios. Sí. Temos tamén a historia, por suposto, daqui do Mr. Rodicio, non? Que veremos se é tan extraña como de costume ou se ten algo, bueno, pois máis tranquiliño, non sei. Sorpréndenos, por favor, Guille. Eu fui por primeira vez a Ferrol no 2013. E esa foi a miña primeira experiencia co apocalipse. Foi sorprendente porque pensei que estaban pior. Quer dicir, cando cheguei ainda as cosas medio funcionan, quer dicir, deben ter algún tipo de sociedade ácrata ou algún tipo de organización subterránea que ti non podes ver porque cando chegas non hai ninguén pola rúa nin nada, pero en liñas xerais foi bastante agradable. É como visita para pasar o día no mundo posapocalíptico. Mais con todo tamén, claro, ao final cando vas a un lugar onde xa pasou a fin do mundo, tamén ten as súas consecuencias negativas porque
a excusa para ir a Ferrol era ir a un concerto na sala Super 8 e finalmente non houbo concerto. Supoño que as comunicacións estaban cortadas e ao final non puideron acceder os artistas, pero vai. Sufrimos as consecuencias da apocalipse, vaya, sí. Teño que invocar a Pablo Pesado por... como se dicen cando nomeas a alguén así? Por alusións. Por alusións, perdón. Estou aquí medio sobado, disculpade. Sí, non respondí automáticamente porque acabo de ter como un momento de revelación, de estuparme a cabeza e pensar, hostia, que realmente eu nunca viví unha sociedade que non fose posapocalíptica. Porque eu non coñecín outra cousa que Ferrol. Claro. Encaixa con a miña historia persoal. Coñecistes Barcelona. Podemos incluir Barcelona en sociedade posapocalíptica? Barcelona foi posapocalíptica, pero como que foi tan a mal que xa está de volta. Que como volveu a comezar, non? Claro. Está no renacemento agora mesmo. Claro. Como cando en Futurama van cara ao futuro, como que van repitindo o pasado, o futuro, vanse repitindo todo e van revivindo todo outra vez. Pode ser. A sociedade post-Prusés. Post-Prusés. Moi ben. Pablo, non sei se querías aportar algo máis aparte desta simplemente revelación, quero dicir. Sí, estaba pensando que se Ferrol é posapocalíptica, houve un momento que eu lembro de estar case certo de que íamos ir un paso máis aló, que íamos pasar a extinción directa. Porque non sei se sabedes que hai unha planta de gas moi grande, cuxa instalación foi moi discutida e non lle gusta a ninguén, porque se iso rebenta, pois pode destrozalo todo, non? Eu antes era moi aprensivo con isto e vivía co medo de que, joder, iso ia estupar e Ferrol ia ser máis Mad Max do que. E houve unha vez que fora moi coñecida e saíra en moitas canles xeralistas que lembro que comezou a chirar a fume. Eu estaba activadísimo, non dormía, estaba convencido de que, vaya, a miña familia máis eu íamos desaparecer ou peor, non íamos morrer, íamos mutar, non? A cousa é que non evoluiu para a extinción, nin para apocalipse, só que o fume, de repente, converteuse nun penetrante cheiro a marihuana que permeou a cidade durante semanas. Era horrible estar na rúa, pero un cheiro a marihuana ultra denso. Bueno, horrible ou bo, non? Digo, depende de para quen. A partir dos 2 días seguidos convertese en horrible. Isto foron semanas. E nada, vivín baixo unha nube narcótica permanente durante moito tempo que nunca souben de onde saiu. Esa é a miña experiencia. E así quedaches. Joder, oxalá un apocalipse así, non? A mí eu firmo, tampouco... Eu firmaba, de todas as posibilidades que hai. É das horribles, pero non é das malas. Temos tamén aí a Darío, pois, compañeiro. Comenta ti a túa experiencia neste campo. Pois non foi a primeira, creo lembrar, pero sí que foi unha das veces que máis impactou e tal. Sería cando fun ao cine a ver a película de Titán A.E. que comeza, o sea, é heavy metal a tope, non? Porque comeza o que o filme tal, pois, que a destrucción da Terra, non? Entón, pois, chamoume moita atención porque está bastante logrado para o que a época da que data a película, pero a min gustoume bastante. O sea, a escena tal da destrucción da Terra e da Lúa está bastante ben lograda. Eu animo a xente que está escoitando isto a vela en YouTube, que creo que está subida, bueno, está definitivamente. É bastante impactante, a verdade. Como apocalipse, a mí pareceme bastante guai esa escena, vamos. De moitos que vin no cinema, pero nese en concreto pareceme bastante boa. Logo a película en sí, bueno, tampouco que sexa gran cousa, pero esa escena pareceme boísima. A mí gustou moito esa peli. Esa é a outra esquecida, non? De Disney, que era O Planeta do Tesouro. Esa creo que non a vin, pero Titán A.E. sí que vina varias veces. Época, máis ou menos. Está bastante guai. Pois bueno, e como que un pouco para nenos e tal, pero está guai, sí. O sea, pero iso son as mellores, home, películas de nenos. A min é o que me enche cada día. Coincido. A miña vida.
temos tamén a miña historia, non? Por aquí, bendita. Eu corría o ano 98 cando vin Matrix por vez primeira. Entón creo, sen moito dúbida, de que esta debe ser a miña experiencia primeira. Probablemente algún videoxogo que non recordo tamén tomaría isto, porque nos videoxogos é unha constante o tema este do mundo posapocalíptico. Mais con Matrix si teño claro que foi a vez primeira así no cine e tal, que vin... Bueno, isto non sei se foi no cine ou... Si, debía ser no cine, claro. Que vin o tema, non? Isto de ver un mundo onde realmente pues, hubo algo, non? Un incidente absoluto, global, e acabamos, pois, mal, neste caso, os humanos, combatiendo contra as máquinas, non? Que é unha experiencia que xa se levaba traballando anos, non? Tamén en Terminator 2, no ano 92, creo. Tamén xa hai unha referencia a Skynet, non? Que destrue a nosa civilización como tal, etc. Pero vaya, Matrix, non? Ademais, facíame esa pregunta un pouco Matrix, non? De que, bueno, sempre é unha referencia, eu creo, para un rapaz mozo ou adolescente, sempre unha referencia así filosófico de Matrix, non? De que planteas aquí preguntas que son interesantes, pero unha era de vivir nun soño, non? O típico, ou vivir nesa sociedade posapocalíptica na que realmente é casi imposible que sexa feliz. Entón eu, inda así, escollería a sociedade posapocalíptica porque hai menos sol. En plan, ali podería estar tranquilo, non teria que preocuparme de ir á praia, nin de poñer excusas para non ir á praia coa miña muller, entón pois estaría, eu creo, bastante máis feliz que no mundo con praias, no mundo con bo tempo. Entón esta é a miña idea da post-apocalipsis. Un pouco así. Fixeron as máquinas por nós. De todo. Conste que creo que o CEO, na película, non, dicía, fomos nós os responsables de cargalo. Aí sí que o jodimos nós. Na mellor estrategia auto Sí, aparece como estrategia a verdade era basura. O sea, isto hai que recoñecelo, que aí Matrix non se luciron moito, as irmás Wachowski a hora de buscar unha excusa para cargarse o CEO. É literal, en plan, no, o efecto invernadero está quentando o clima, vamos a tapar o sol. Vamos a tapar o sol, non? Bueno, pero ten unha explicación, Logo explican en Animatrix, pero sí que, a ver, o mito da caverna feito película, non? No, pero Animatrix explican que sí, que eles destruen o CEO con nanomáquinas e tal, pero que a idea en sí eu sempre pensarei que é un pouco mierda, como o que non entendo é por que as máquinas precisan do sol para funcionar e non teñen paneis solares. Non sei, é unha cosa que non entenderei. Pero non se vían, bueno, a mellor estaban ali por aí ocupados, non? Non sei, un pouco raro, non? Todo o rollo, logo en Animatrix tampouco queda moi claro. Pode ser, bueno, como excusa pobre, pero da igual. Sociedades posapocalípticas. Imos a elas, imos pasar a definir a movida, así que veña, dentro música. Alba Rozas, compañeira, pode vostede informarnos do que é unha sociedade posapocalíptica ou polo menos podes ofrecernos algúns patróns ou referencias coas que facernos unha idea? Sí, é que non atinxen necesariamente a sociedade, senón a todo en xeral, A todo, non? ao mundo, a realidade. Ao mundo, eso, a realidade. Eu creo que para saber que consideramos unha obra posapocalíptica debemos primeiro definir a apocalipse segundo as súas diferentes fases. Por que? Porque normalmente as obras posapocalípticas fan referencia a como se chegou a ese punto ou as consecuencias o sea, como foi a apocalipse ou as consecuencias desa apocalipse. Entón eu creo que as fases da apocalipse hai nas que ter en conta porque van estar presentes nestas obras dunha maneira ou de outra. Entón traio varias referencias. De acordo coa obra, e vou ler o título en galego porque a obra orixinal é en inglés. Pero é así, Visións terminais, a literatura das últimas cousas, de un tal Warren Wagar, non sei como se lee o nome do autor tampouco, non estou segura, pero é cuestión de facer unha busca e xa vos aparece a obra. Podemos distinguir catro fases da apocalipse, que serían o declive ou a progresiva dexeneración do ser humano, o medo ou a sucesión de desastres, a batalla final do ben contra o mal, esta seguro que a coñecedes todos, ou o cataclismo e a chegada da eternidade ou dunha era renovada.
A esta división súmase unha proposta dun señor que se chama Koch nun estudo de 1970. Eu non tiven acceso ao estudo titúlase O redescubrimento da Apocalipse, pero si o comentario que fai deste estudo outro señor que se chama Kreuziger no libro Apocalipse de ciencia ficción, unha dialéctica das soterioloxías religiosas e seculares. E o que fai este señor é dividir estas 4 etapas en 7, que se entenden se cadra mellor ou estar máis desenvolvidas, que é a perspectiva do final inminente, a concepción dese final como catástrofe universal, o cambio predeterminado dunha era a outra, a entrada en xogo de anxos e demos, a batalla do ben contra o mal, para xustificar o desenvolvemento dos feitos correspondentes á fin dos tempos, unha vida no paraíso posterior a esta hecatombe que une o tempo final coa nova era gracias á intervención divina dun Mesías, e isto é o que se coñece co nome de parusía, que para os cristiáns implica a segunda chegada de Cristo e da Nova Xerusalén á Terra, pero tamén se pode aplicar á volta do rei Arturo, por exemplo, ou aquí encaixa tamén o sebastianismo, non? O mito do rei Sebastián de Portugal, que morreu na guerra en Marrocos, pero que, como non foi atopado o seu corpo, que se cree que en calquera momento que pode volver, non? Isto non deixa de ser reformulacións da parusía, que é unha das fases da Apocalipse, e, por último, a concepción da era final como boaventura divina. Non necesariamente ten por que ser a boaventura, tamén pode ser a malaventura. Para o cristianismo, por exemplo, sí, pero non sempre. E a posapocalipse implica, polo tanto, o desenvolvemento da era renovada para ben ou para mal. É dicir, non ten por que ser unha boa era, pois como acontecerá ca Praga Escarlata de Jack London, da que falarei despois, e con outras obras das que tamén falaredes vos. Pois sí. Pablo, queres ti aportar aí a túa tese? Sí, veme moi ben todo isto que ven desenvolvendo Alba, porque eu quería falar de temas comuns, precisamente de como a escatoloxía está na base do pensamento posapocalíptico, non? E das ficcións anexas, digamos. Todas as culturas que coñecemos contemplan en algunha medida algunha forma de apocalipse, de terror ou de proxección apocalíptica, mais o certo é que a cristiá foi especialmente enfática neste punto, non? Desde o desenvolvemento da escatoloxía, é dicir, a disciplina da teoloxía ocupada de pensar na apocalipse no que virá despois, especialmente a partir do ano 1000, a preocupación polo fin dos tempos converteuse nun asunto de gran prioridade, non? O comezo entre as elites da clase clerical, despois entre o clero en xeral, mas despois tamén mesmo entre a poboación campesiña. Chegou a tal punto este temor da apocalipse que comezouse a estudar cando sería a data exacta en que chegaría, non? Deronse moitas datas posibles, mas había un certo consenso sobre que o ano 1000 era o máis probable, por motivos de parágrafos da Biblia, mas tamén porque era unha data redonda e quedaba moi ben, non? A cuestión é que ata o ano 1000, e mesmo despois, a preocupación por estes asuntos era absoluta. E isto, por necesidade, tivo que ter impacto na estrutura das ficcións, especialmente nas de corte narrativo. Estou me inspirando nun libro moi coñecido e moi importante para estes temas que é The Sense of an Ending, de Kermode, que despois ampliou Paul Ricoeur, nun libro tamén moi importante que se chama Tempo a narración, non? A idea fundamental é que o concepto de trama que manexamos e o desenvolvemento que tivo en Europa e nas distintas formas da novela, que logo tamén darían lugar ao cinema e outras modalidades como os videoxogos, a Apocalipse ten un peso fundamental. Ao final, de alguma maneira, o final da obra, mas tamén o final da humanidade, o final da nosa existencia, contén en cifra as ansiedades do noso momento, non? É dicir que o que estamos a facer cando falamos do que ven despois e que ven algo é proxectar no futuro as nosas ansiedades do presente. Hai unha cita de Kermode que penso que é moi brillante e que pode servir para abrirmos este abano de cuestións que seguramente discutamos despois. É a seguinte: os humanos, do mesmo modo que os poetas, aparecemos no xusto medio, in medias res, cando nacemos. Tamén morremos in medias rebus, e para acharmos sentido na duración da nosa vida, precisamos acordos ficticios coas orixes e os fins. O fin que imaxinan os humanos reflectirá as súas irredutíveis preocupacións intermedias,
é dicir, as preocupacións do aquí e agora. A cuestión é que esta tese de Kermode eu diría que se converteu na interpretación estándar da posapocalipse, non? É dicir, o que di, por exemplo, Matrix non ten que ver co que vai pasar no futuro, senón co que está a O presente, acontecer no sí. presente. Sí. Non sei, penso que o Rodicio vai apuntar algunhas cousiñas por aquí, por esta liña tamén. Sí, de feito, é que estaba pensando, porque a intervención de Alba e o principio do que comentaba Pablo falan do apocalipse clásico ou bíblico, non? Que ten un punto de catártico, que como vai chegar Cristo e vai acabar o mundo e vamos a ser todos moito máis felices. E en cambio, a maior parte das narracións ou ficcións posapocalípticas que temos actualmente non son positivas, ou case nunca son positivas, senón que se entenden como un gran cambio a peor, non? Como que cae a civilización e todos estamos na merda. E isto é porque, o sea, penso eu, vaya, precisamente polo que comentaba agora ao final Pablo, que é porque a Apocalipse noutro momento puido estar falándonos de un pobo, porque pensaba estaba falando do cristianismo, que é a chegada de Cristo, pero incluso o mesianismo xudaico non é tanto un fin do mundo, pero sí como unha chegada, unha especie de revolución, ruptura das cadeas, fala como de povos oprimidos que se liberan dunhas cadeas na fin do mundo, non? En cambio, como a ideoloxía fundamental que temos actualmente é a do capitalismo, o sistema económico, todas as imaginacións do que pasa despois do capitalismo sempre son negativas en certa medida como un mecanismo de protección do propio capitalismo, non? Como todas as imaginacións dun mundo sen capitalismo ou onde caiu a civilización que soporta o capitalismo son a merda, son terribles e todo o mundo está fatal e anda a xente matándose polas esquinas e tal. De feito, esta idea de que todas as ficcións posapocalípticas están de alguma maneira falándonos do capitalismo e fan que todas as imaginacións de sociedades futuras neste entorno sexan sempre como unha especie de anarcocapitalismos libertarios onde todo o mundo está como luitando polos seus intereses persoais e matándose. Vese a evolución desde un primeiro momento do caos, eses pequenos establecementos que están máis ou menos organizados, en realidade en case todas as obras norteamericanas toman como base de novo algúns dos valores típicamente estadounidenses. Recordo unha frase que lle di Errejón, creo, a Jesús Castro nun vídeo que lle di algo así como: neste momento actual resulta para nos máis sinxelo imaginar a fin do mundo literal que a fin do capitalismo. Que non dixe ser unha cosa que é un pouco tola, mas que tamén é en certa medida certa. Quer dicir, falamos moito máis do cambio climático e das posibles decadencia da nosa civilización por un evento climático que unha modificación radical do sistema económico. Perdón, Ricio. Digo, que interesante iso que comentas de Rejón, porque realmente esa frase é unha frase de Slavoj Zizek, non? Que, bueno, que tamén parafrasea, creo, lembrar a outros filósofos, no sentido de que sí que é certo que agora mesmo, de feito, en algunhas obras de ficción tamén, realmente o que sucede despois do fin do mundo é outro capitalismo tamén, non? Por exemplo, o tema do Fallout, non? Nalgúnas comunidades. Sí, en realidade o fondo filosófico detrás de todo isto, creo é o mesmo fondo filosófico que hai detrás de todo o pensamento conservador dende o século XIX, que é a tese de Hobbes, o sea, sintetizado a saco e sendo moi simplistas, non? Pero é a tese de Hobbes de o lobo é un home, o sea, o home é un lobo para o home, e entón en unha sociedade que o modere nos comeríamos todos uns a outros sen remedio, non? Non quero desprezar obras posapocalípticas que fan isto per se, pero si apuntar a que non somos moi capaces de producir outros escenarios, non? Na liña de mesturar o que podía ser apocalipse cunha utopía ou cunha especie de revolución, onde quizáis o corte non sexa tan brusco, pero a sociedade resultante non ten por que ser necesariamente pior. Quizáis tamén pode ser simplemente moi distinta da nosa e iso nos resulta interesante polos contrastes. Penso que as obras máis interesantes de Apocalipse tamén fan un pouco isto. Estaba pensando antes en Mad Max, onde, non sei, o sistema económico é unha especie de feudalismo delirante basado en xefes tribais, non? De feito, moitas tiran para o feudalismo tamén, non? Por exemplo, en moitos videoxogos e tal, as comunidades son tribais, non? Así como, bueno, tribais ou feudais, non? En moitos xogos. E logo hai unha cousa interesante que comentaches da sociedade, porque sí que é certo que é difícil imaginar unhas sociedades alternativas,
Pero aquí hai un exemplo que vou poñer eu dunha obra de ficción que é moi coñecida e que a xente non pensa na súa orixe, pero é que Star Trek realmente comeza despois da Terceira Guerra Mundial, a historia de Star Trek, unha guerra que é brutal e que ten 500 millóns de mortos, que prácticamente deixa destrozado o mundo, non? Entón parece moi interesante isto que plantexa no feito de que a través da colaboración e a través da cooperación humana pásase dunha sociedade, non sei se distópica, pero sí dunha sociedade que, bueno, sí, unha sociedade distópica, porque pon como o mundo despois da Terceira Guerra Mundial como bastante distópico e transformase nunha sorte de utopía, non? Que sería a Federación, non? E a Terra posteriormente a creación do que é a Federación, non? Ti, Rodicio, citabas Hobbes, pero eu penso que hai outra referencia moito máis próxima que penso que explica tamén algunhas das cousas que dicías ti, non? E é a figura de Fukuyama, que se fixera moi famosa a finais do século pasado porque postulaba que a historia acabara, non? Que o modelo de sociedade do capitalismo tardío norteamericano ía ser a sociedade do futuro e ía ser así para sempre, non? Algo que hoxe parece ridículo, despois de todo o que levamos vivindo desde os 2000, non? Mais que resultaba moi crível no seu momento e que explica por que, desde esa altura ata agora, nos custa tanto imaginar escenarios distintos do noso, sexa porque vamos a un anarcocapitalismo superduro, mais tamén os escenarios feudais dos que fala Darío seguen conservando trazos capitalistas, non? Pois, por exemplo, moitas veces o mundo do salario, o uso de mercadorías que funcionan como diñeiro, as chapas no Fallout, non? Dicía algo François Artaud sobre este tema nun libro moi coñecido de 2003 que se chama Reximes de historicidade. E dicía, así sintetizando moito, que a nosa sociedade é moi presentista no sentido de que tende a proxectar o seu presente cara a todas as direccións, non? Cústalle moito imaginar sociedades distintas ou mesmo pensar no pasado sen proxectarse a si mesma cara atrás. De todos os modos, penso que hai algúns exemplos contemporáneos que mostran que ese narcisismo, se queremos, do presente está comezando a rachar. Eu quería puntualizar unha cousa, bueno, puntualizar non, comentar o que dixestes de que, bueno, que a visión da Apocalipse, unha das primeiras que temos é a da Biblia, pero tamén, a ver, a visión da Apocalipse non deixa de ser aleccionadora, a visión bíblica, non? De que chegará o xuízo final, e nese xuízo final pois separaranse os xustos dos pecadores, será a segunda vinda de Cristo e instaurarase a nova Xerusalén, non? Que baixará dos ceos e por aí. Pero claro, está narrado desde o punto de vista dos xustos, non dos pecadores, porque o escenario posapocalíptico para os pecadores non é bo. Quero dicir, o que pasa é que a transmisión é iso de o home é un lobo para o home, entón máis vale que sexas xusto, porque senón cando chegue a Apocalipse vas ter problemas. Esa parte quizáis non se narra, non? A esa visión non se dá, pero realmente aí están abertas as dúas posibilidades, co Pero eu xuízo. penso, Alba, que o que estás a dicir de algunha maneira é aplicable tamén á ficción posapocalíptica, porque ao Sí, final o sí, por que iso di digo. é se te comportas así, se sigues, eu que sei, non separando os plásticos, ve unha sociedade de mierda en que vas a alimentarte de cucarachas e petróleo, non? Hai unha Como vertente moralizante moi forte, boa ou Sí, mala, sí. con razón ou sen ela, pero moi moralizante. É De que no feito, hai un grupo de rapaces que se chaman The Crabapple que nunha canción di Only the cockroach will survive, non? Entón, só as cucarachas van sobrevivir, non na reacción a isto. Perdón, Alba, podes No, é continuar. que no fondo eu creo que son, polo menos as obras posapocalípticas que eu que coñezo e que teño en mente son todas aleccionadoras, de críticas da sociedade actual. E eu creo que se fan un pouco Ou, nesa. ou redentoras, non? Sí, pero non deixa, o da redención non deixa de ser algo aleccionador, Sí, sí, tamén é certo. Eu porque creo a que moitas redención moi sempre ven cun sacrificio previo ou con algún tipo de actuación que hai que facer previamente conforme a algún tipo de código. Eu tamén creo que é unha situación o da apocalipse é unha situación que as guerras mundiais propiciaron, non? Estou pensando, por exemplo, co da bomba atómica en Hiroshima, este tipo de cousas que sí que na guerra mundial é cando empeza o home a ser consciente dese carácter autodestructivo seu e autodestructivo de cara á propia especie. Entón eu De creo que son De feito, iso vese moi claramente
un Watchmen, non? Non só por toda a temática apocalíptica, senón por cando o Rorschach vai disfrazado de persoa normal co cartel que pon "O fin está a chegarse". Non sei se lembra desa imaxe, pero vais repetindo, non? É moi desa época de que ti falas. Pero claro, precisamente o contrario. Eu creo que, sobre todo dende a Segunda Guerra Mundial, moitas das obras post-apocalípticas teñen un carácter conservador no sentido de podemos acabar co mundo e o que vaña despois non vai ser tan bo como o que temos agora, non? Entón hai que ser cuidadosos, hai que ter, pero non tanto aleccionador do sentido moralista ou quizáis como alegórico do cristianismo, que no fondo fai do fin do mundo unha especie de metáfora da morte normal. Claro, eso vai evolucionando, sí. Claro, sí. Pero, o sea, o que comentaba, penso que estamos dando, o sea, mirando en diversos ángulos o mesmo, que no fondo moitas das obras post-apocalípticas son obras esencialmente conservadoras e non transformadoras. De feito, eu, Roizo, quería comentar unha cosa que dixeches ti do capitalismo, que é bastante curioso o feito de que, unha das maiores debilidades as cousas así febles do capitalismo é que está sempre en crise. Pero esta debilidade é tamén a vez a súa maior fortaleza. Entón, o feito de que este sempre en crise fai que sexa moito máis fácil para adaptarse. Entón, eu creo que incluso no fin do mundo vai ser algo que sería un sistema que se adaptaría perfeitamente. E, de feito, na nosa situación actual estáse vendo. Unha situación que ameazou basicamente o capitalismo en sí, foi adaptada, foi toda a adaptación do capitalismo para sobrevivir un pouco a este fin do mundo particular que temos, non? Encanta a idea do capitalismo como eterna crise, porque poderías estar a falar do capitalismo, poderías estar a falar de Ferrol outra vez perfectamente. Efectivamente. Pero bueno, que é curioso. De feito, falando destas posapocalípticas, estes últimos anos, creo que son as que máis vivimos unha situación posapocalíptica, non? A crise de Ferrol é a súa maior febleza e a súa maior fortaleza mesmo. Sí. É certo que aí Darío, non? O mellor, bueno, non, quero dicir exageradamente, non? Pero na nosa xeración nunca estivemos tan cerca dunha crise deste tipo, non? Que evidentemente isto non vai crear unha sociedade posapocalíptica, pero tamén sería, creo, para mí, na miña cabeza, creo que sería xusto dicir que a sociedade despois disto é certo que vai mudar, non? Ou credes que isto non vai mudar? Para mal. Para mal ou para ben, iso é algo relativo, quero dicir, pero... Eu agardo que para ben. Evidentemente non falamos dun apocalipse, non? Porque, bueno, dependendo, non? De ata onde poñamos o apocalipse. O mellor para alguén que quere vivir da cultura dos concertos ao aire libre en directo, igual si un apocalipse, non? Isto é como dicía Rem, non? O fin do mundo tal e como coñecemos. Bueno. Sí, como decir que a caída das Torres Xemelgas foi un apocalipse para os Estados Unidos. En certo sentido cambiou moitísimas das cuestións da súa política interna. Sí. Ese é un factor moi interesante, que Apocalipse realmente sempre é parcial, o que pasa que absolutizamos porque sempre nos proxectamos antropolóxicamente a nós, pero o que dicía Darío, pois as cucarachas, as cascudas, tal vez non coñezan Apocalipse, non? E que en día cascuda di moitas outras especies, quero dicir que ao final hai especies que van sobrevivir e que non van enfrontar ese escenario sen ninguna preocupación, vai. Bueno, pois como xa estamos aquí laretando, eu creo que é o momento, non, de afondar no pozo, a non ser, perdón, que irades aportar algunha cousiña máis, pero coido que está definido xa a historia, non? Pois entón, imos a afondar. E non sei, Alba, douche a ti a palabra xa de entrada, así, para que nos sigas contando algunhas cousiñas. Creo que te saquei algo de Jack London. Sí, eu quería falar dunha obra clásica que permítenos expoñer moi ben as fases da apocalipse e tamén moi actual. É a Praga Escarlata. Escollín esta porque é un pouco a situación que vivimos o ano pasado, pero 2.0, non? A Praga Escarlata xa é como unha pandemia elevada ao máximo, é a pandemia da Praga Escarlata, non? Entón sí que por reminiscencias á actualidade, sí que me gustou traela. E sí que se axusta porque é unha obra que nos presenta a un protagonista ancián
nunha sorte de tribu, porque está acompañado polos seus descendentes nunha praia e vai recordando como a vida era antes. E ademais fala dunha maneira moi extraña, moi estrafalaria. Entón iso vai recordando como a vida era antes e polo tanto vai narrar esa apocalipse derivada dunha gran pandemia que era a praga escarlata. A nivel paisaxístico, non sei se consideralo unha distopía ou un contrafactual. Eu con estas obras teño certo tipo de problemas a hora de clasificalas a nivel paisaxístico, porque a praga escarlata está situada na costa dos Estados Unidos, pero realmente, claro, é unha costa alternativa, porque pasaron unha serie de cousas, pero non chega a ser... non sei ata que punto as obras apocalípticas, non sei que pensades vos, se proxectan cara ao futuro ou cara ao propio presente. Ata que punto son distopías proxectadas cara ao futuro ou ata que punto son realidades alternativas que atinxen ao noso presente. Porque realmente o que se conta durante esta apocalipse, o que conta o protagonista, pois é como chegaron a ese punto, pero que podería estar sucedendo agora mesmo. Entón, bueno, pois conta que houve unha praga, e daquele é un supervivinte, porque además ele estivo en contacto con xente que tivo a praga escarlata e morreulle a familia enteira, etc. E a praga escarlata chamase así porque é unha enfermidade co que che causa en 15 minutos chímpate, pero empezas a poñer encarnao, basicamente. Entón, eses son os síntomas que tes, e empezas a perder a sensibilidade do corpo. É Entón, o mesmo que claro, pasa cando xogas videoxogos, non? Según a sociedade, os telediarios da Antena 3, non? Algo similar. claro, o que pasa é que eso non sei ata que punto é contaxioso. Claro, co da praga escarlata xa era algo que Entendo. afectaba a toda a poboación, que non podías escapar e que ao Claro, mellor claro. o grado de supervivencia era un entre 1.000.000. É unha barra basada, non? A capacidade de matar xente que tiña esta enfermidade, non? Entón, claro, el conta bueno, que os científicos non tiveron tempo bueno, pois de explorar a enfermidade, porque que os matou a todos antes de que puidese iso pasar, e que el tivo a sorte de ser un dos supervivintes, de como a xente se iba illando doutra xente, de como, bueno, que se desencadeou o caos, empezaron os latrocinios, empezaron os asasinatos, bueno, a orxía moral, roubar, aproveitar para facer todo o que non puideches facer porque total vas morrer, ese tipo de cousas, non? Ata que punto se desencadea o caos, ata que punto certa xente pois se acubilla xunta, pero van morrendo igualmente porque a praga é o inimigo invisible. Entón, iso é como aí vemos perfectamente as fases da apocalipse, voume referir ás 4 primeiras, que é máis cómodo, de como se vai denigrando o ser humano, non? Uns que se matan a outros, os que se emborrachan, os que todo para sobrevivir e sobre todo para sobrevivir psicolóxicamente a todo o que está pasando. E despois o que ten lugar é a regresión, porque realmente nós o que vemos é un ancián nunha tribu que lle está contando aos seus descendentes que son prácticamente caníbales, cal foi esa dexeneración do ser humano ata volver ao principio de todo, ata volver a distintas tribos, ata volver iso a ser tribos medianamente sedentarias. Sorprendeume moito, que iso sí que o quero enfatizar, como nas obras estas apocalípticas como as mulleres son as máis prexudicadas, non? Porque nesta situación na que hai un capitalismo atroz, na que a riqueza tamén está en mans dos poucos, despois pasa, pois eso, volvemos outra vez, de feito o protagonista incide varias veces en que volveremos a inventar a pólvora, volveremos a matarnos entre nós, o sea, vai destacando sobre todo o que se consideran os erros da humanidade, o que decía Guillermo antes do home mata o home. E de feito, pois hai unha escena moi reveladora na que desenterran un cadáver nunha praia e vanse os netos do señor pois vanse adornando cos osos, etc. E sobre todo o papel das mulleres, que son ao mellor mulleres de alta sociedade que quedaron, que foron as superviventes e que tiñan que emparentarse ou xuntarse con xente que de moi baixa calaña que as maltrataba. E que basicamente que se dedicaban a ser escravas e a parir e a repoboar. Entón é durísima, o sea, é unha obra durísima. A idea que hai é a da historia como ciclo, a idea subxacente que hai, que tamén estaba en Fragmentos de Apocalipsis, que é a historia como ciclo, de volvemos a empezar e volveremos cometer os mesmos erros. Aí creo que está un pouco a parte aleccionadora. É que non quero facer máis spoiler. É moi interesante. A min, a praga escarlata, parece un libro super divertido. Falábamos antes de que en xeral Jack London case sempre paga a pena porque
gustenche máis ou menos os libros sempre son moi amenos, lense moi agradablemente, vai. Mais o que pensado, o que máis me chamou a min a atención, pensando agora en A Praza Escarlata, é que quizáis se escribisen hoxe en día, nesos mesmos termos, con ese tropo do ancián contando como era o pasado, podo me imaginar que se tomasen o adanismo pola outra vía e que todos fosen como moitísimo máis felices nesa sociedade, como moito máis simple. Non sei, imagínome un pouco a reproducción deste argumento de como me agobia estar no Twitter todo o fin de semana levado ao extremo, sabes? De, ai que ben, por fin, estamos liberados de todas estas cousas que nos oprimían, sabes? A ver, así é como se manifestan os descendentes. Os descendentes do protagonista rinse del todo o tempo, rinse de que saiba escribir, rinse de que saiba ler, de ai, as marcas nesta moeda significan algo realmente. Sempre estás dicindo parvadas. Sí que é certo que, por exemplo, hai algún deles que é un pouco máis intelixente que os demais que di, bueno, eu vou facer que esta persoa que me está narrando a historia que me conte como se artellou a pólvora, por exemplo, para así poder someter o resto. Entón son eses xogos de poder inherentes ao ser humano. O outro que di, bueno, pois eu quero o protagonista que di, pois os curandeiros non deberán existir porque realmente son a denigración dunha profesión que antes se coñecía como médico, que é a que realmente eso en algún momento da obra xorde, non como coñecemento te vai e como, bueno, como se asocia tamén a ignorancia á felicidade, pero claro, é unha felicidade moi cuestionable, eu creo, Esta é Nos a miña termos nos que opinión. o poñen, sí, o sea, o señor é como o único que recorda como era o mundo antes ben e agora todos vivides na merda, pero Exactamente. sí. A min hai unha cousa que me interesa moito do que contas, Alba, é que ao cabo A Praga Escarlata é un dos exemplos máis temperás de ficción posapocalíptica que Sí. temos no século XX e xa é detectable ali unha lectura feminista, non? E isto ten interese porque penso que unha das correntes máis fortes da posapocalipse é precisamente a de corte feminista, non? Especialmente relacionado co control dos homes ou co control militarizado case da fertilidade da muller, non? Que chega a apocalipse e os homes dan un golpe de estado para controlar a capacidade reproductiva. Isto é unha corrente moi forte, moi presente. Tanto é así, diría eu, que boa parte da ciencia ficción galega contemporánea é de corte feminista e pensa neses termos. Tamén ecoloxistas, non? Que eu diría a outra grande ideoloxía propia da ficción posapocalíptica. Mais son estes últimos anos, ocorreríanseme os seguintes títulos nese sentido, non? Natura de Yolanda Zúñiga, que é do 2018, Big Water de Antía Yáñez, do 19, Cobiza de Reimóndez, que é deste ano, se non me engano, tal vez o anterior, mesmo habría que engadir outros, máis a preferencia galega pola posapocalipse que a lectura feminista, pero en fin, nesa liña, como sería, por exemplo, O bosque grande e escuro de Manuel de Arriba, ou tamén a obra de Xurxo Borrazás, Costa Norte, ZFK, que é unha obra interesantísima, a verdade, bastante anterior do que as demais, que trata de como houve un vertido nuclear, se non me engano, en Carballo, sobre todo na Parea de Razo, que é clausurado cunha cúpula para evitar que se propague polo mundo, non? Mas os efectos son catastróficos a tal punto que se despraza a órbita da Terra e pasa a ver meses ou mesmo anos, non lembro ben, en que non hai sol. E son seguidos por meses de sol constante, co cal, evidentemente, o medio ambiente vai para o carallo e todo vai moi mal, como neste tipo de ficcións, non? É moi interesante porque combina esta dimensión descriptiva de como a sociedade en Carballo tenta revivir algún modelo de supervivencia moi tribal, moi capitalista, como xa fomos dicindo, mas a protagonista é a única supervivinte a ese vertido que queda en Carballo, na zona pechada por unha cúpula, e aliméntase a base de latas que atopa nos gadis, auga tóxica que hai nunha fochanca, ponse en paralelo a descripción deste mundo coa súa vivencia cando aínda era nova, porque ela narra da ficción cando ela xa é vella, está ademais moi deformada pola toxicidade, e basicamente compara a violencia a que ao longo da súa vida foi sometida por homes
coa violencia a que está sendo sometida pola posapocalipse, non? E das a entender que mesmo nun escenario tan desfavorable como ese e tan terrible, ela prefire a soidade e ter que alimentarse dos restos e vivir en absoluto isolamento ao maltrato ao que foi sometido constantemente por todo tipo de homes e por todo tipo de figuras masculinas. É unha novela que eu recomendo moitísimo desde o punto de vista político, mas tamén mesmo estilístico, estrutural, interesantísima, como todo o que fai Borrazás, por outra banda, non? Mas iso recomendo moito. Sí, a ver, eu en relación ao que apuntas ti, Pablo, eu o que creo que sucede neste tipo de novelas que entronca moi ben coa realidade actual é que a apocalipse supón levar un extremo as condicións nas que vivimos ou o que sexa. Entón, evidentemente, non vivimos nunha situación de igualdade entre homes e mulleres e entón o levala ao extremo, evidentemente a muller vai ser a que peor saia da partida. En Jack London é estarrecedor, o sea, dá para pensar, porque a máis tamén dá para pensar un pouco como trata el o tema, porque fíxase sobre todo nesas mulleres da alta sociedade que o gobernaban todo, que estaban por riba de todo, e que de repente aparecen, pois hai unha que se xunta co que era o seu chofer, que ya había, pois eso, que nin mirar para ela podía, non? E de repente é a escrava do chofer que a humilla, que non a quere, que acaba matando. Entón é como levado ao extremo. Entón pareceme tamén moi interesante. Sí que no caso de Jack London non se leva ao extremo a causa ecoloxista, pero sí que sucede noutras obras posapocalípticas. Sí, na liña do feminismo, polo que comentaba os dous, en particular o que comentaba Pablo do de Borrazás, penso que é guai ver a evolución da triloxía de Mad Max polo que tende separada no tempo. Como que tes as primeiras películas nos anos 80 e cando volve a retomar este mundo posapocalíptico de Mad Max así nos anos 2010, o tema fundamental é precisamente o do feminismo, ou un dos temas fundamentais que aparecen na nova de Mad Max, onde aparece como o control reproductivo por parte dos xefes, que teñen as mulleres como unha especie de templo onde as gardan, pero unha delas se convirte na protagonista porque é a única que comprende a situación das outras, non? Como un tema que antes non estaba tomado porque quizás non era interesante, non lle resultaba interesante nos anos 80, si ten a suficiente forza na sociedade como para convertirse en tropo nos anos 2010, non? Sí. Iba a decir, podes seguir aquí ao pobre Rodicio, que sempre hai este silencio ás veces cando un fai unha boa intervención. Silencio. Que nos deixa É o silencio da veneración, non outra cousa. A veneración, non? É o silencio bo, non? Este é o silencio bo. Oye, pois a verdade é que hoxe creo que, non o digo por mal, pero creo que se están contando cousas moi interesantes, entón, pois, eu dixo aquí, fago autobombo para nós mesmos, o sea, eu dou como palmadiñas. Ademais, a medio programa, sabes, para os que chegaches ata aquí, está sendo guai, sabes? Oye, está sendo guai, non? Digo, hostia, esta segunda tempada está sendo como moito mellor, non? Que a primeira. Pois non sei se Darío está por aí, pero creo que Isto para que quede no programa, ahora que ele non está. Dixo que iba a dar a volta ao polo. O sea, este é o nivel deste podcast. Este nivel de podcast. Non, xa voltei, Ah, vale, non te preocupes, era só para meterme contigo un pouco. Xa voltaches o polo? As dúas cousas, Bueno, non sei se me estás desinterpelando, Sí, pero para facer a broma, só para facer aquí un mínimo de humor, non? Que somos os payasos. Os payasos da tele, os payasos do podcast. Pois, Darío, xa que estás de volta, podías ti tamén aportar algunha cousiña random ou algunha cousa similar, abrir outro melón, vaya. Sí, bueno, vou a falar aquí da saga, unha saga de videoxogos que todos os que estamos aquí máis ou menos coñecemos, ou polo menos son bastante fan, que é o Fallout, non? O feito de que sexa, a definición de posapocalipse, pois moi en consonancia co que dicíamos, non? E de feito, a guerra nuclear é pois unha dos temas así recurrentes, non? Na literatura posapocalíptica, e o Fallout pois é tal cual, pois aparte de ser unha ucronía, de que xa falamos dela no primeiro Baleiro Perfecto, tamén é unha obra posapocalíptica. É un pouco o que dicía Ruicio de as sociedades anarcocapitalistas, non? Pasa que no Fallout sí que é curioso porque un pouco así máis mezcla como un pouco o tribalismo con sociedades
con sociedades modernas ou liberais ou sociedades máis non sei, como dictatoriais incluso, non? Como pode ser a Lexión, non? É bastante interesante pois por todas as vistas que aparecen, non, no videoxogo. Sí que é certo que ten esa mentalidade dos anos 50 de Estados Unidos, entón moitísimas cousas desa mentalidade están presentes en toda a saga, en todo o espírito, non, do que son a xente os personaxes. A mí me parece bastante interesante tamén no 4, onde, no que é o Fallout 4, onde meten o tema dos synths, non? Do tema dos androides tamén, non? Que mezclan aí un pouco o posapocalipse con a ciencia, co que é a ciencia ficción, non? Entón, non sei un pouco que opinas dos videoxogos estes. Sí que é moi curioso o feito de que utilicen chapas, non? Como moeda, e o feito este de que existan dentro do que é o universo pois como sociedades un pouco así monacais, non? Case, porque a Irmandade do Ceiro é moi similar ao que é unha sociedade monacal, non? Diríamos. E logo o tema de o feudal, non? Diría. E logo o tema do enclave, que sería como, bueno, ainda que son os malos no videoxogo, sí que un pouco como a sociedade distópica, non? Entre comiñas, non? E o tema de o status quo que existía antes, pero trasladado ao mundo posapocalíptico, non? Como pode pasar en outros videoxogos como o tema de Metro 2033, non? A verdade é que a Irmandade do Aceiro é unha figura super interesante, non? Porque esta idea da combinación entre monxe e guerreiro, que ao mesmo tempo o que idolatra é a bella tecnoloxía, non? Entón tamén se lle engade a parte científica. A verdade é que é super carismático e, de feito, a armadura, non sei de cando é o primeiro Fallout, do 90 e moi pouco, Sí, pode ser. 90 e pico, que eu diría, sí. E o deseño da armadura da Irmandade de Ferro converteuse, eu penso, cun dos símbolos do videoxogo máis potentes, non? Aínda así, ti falas do Fallout 4, mais eu son claramente do Fallout New Vegas, Sí, isto sí, é eu unha... tamén, ou seja, eu digo o 4 porque é o último que xoguei, pero sí que como videoxogo pareceume dos peores Fallout, sen dúbida. Sí, é a vella discusión, non, dos fans de Fallout de cal é mellor, se o 3 ou o New Sí, Vegas. o New Vegas, sí. E a idea de situar unha ficción posapocalíptica nas Vegas, non? Mostrar como, a pesar de todo o que aconteceu, pois sigue existindo unha sociedade organizada en torno ao xogo, o dispendio, o latrocinio. É genial, a verdade. Eu penso que, ademais, por como é o RPG, como funcionan os seus parámetros, a liberdade que che dá, o feito de ires falando coa xente, todo ese tipo de temas, é capaz de construir un modelo de sociedade bastante crível e, sobre todo, bastante interesante, non? Sí, e Nada, eu sobre todo penso o que é unha tema das ficcións máis potentes nese sentido. o New Vegas o que ten tamén son os temas das distintas faccións que existen, que cada unha encarna un espírito diferente, non? Sería, por exemplo, a República de Nova California sería como un estatus así liberal, non? Dos anos así dos principios dos anos dos Estados Unidos, dos anos 30, non? Ou dos principios ou de principios do século XX. Logo estaría a Lexión, non? Que sería como o Imperio Romano, non? E logo estaría, pois, o tema da Irmandade de Aceiro e o Enclave, non? Aínda que o Enclave non saía nese xogo en particular, sí que se menciona, e a Irmandade de Aceiro, pois, notase que nese xogo, pois, é que está un pouco sobre o tema de... Non é debuxada neste xogo, pois, como tan bondadosa como no 3, non? Entón iso a mí me parece bastante interesante. E logo o feito de que exista un personaje como o que o Doutor House, non? Creo que se chama, non? Doctor non, o señor House. Señor House. Perdón. O señor House pois é bastante interesante, non? Tamén neste tema de perdón, dime, Pablo. Non, nada. Ia apuntar simplemente que a idea do señor House, a idea de que quen controla todo na nova sociedade non é senón unha inteligencia artificial herdada do antigo mundo, non? É un dos temas fundamentais de Fallout e que entronca con moitas das preocupacións da ciencia ficción tradicional, non? Logo tamén no tema dos videoxogos tamén estaría o Frostpunk, non? Como unha especie de posapocalipse onde tes que tentar salvar o mundo do que é a conxelación, non? Non sei se xogochedes algunha vez este xogo. Sobrevives, non hai que salvar o mundo. Sí, bueno, eso, sobrevivir, vamos. Bueno, é que se sobrevives salvas o mundo, basicamente. Pero bueno, que moi interesante o xogo ese tamén
Sí, é de 11 Bits Studios, non? O estudio o editora, perdón, responsable de xogos como This War of Mine. Eu creo que teñen ese punto de realismo, non? Social que transmite o videoxogo, de poñernos na pel do realismo, como se diría? O realismo difícil, ese no que temos que tomar decisións moi jodidas onde non hai ninguna correcta, en plan, neste caso Frostpunk o que plantexa, non? Por exemplo, nun momento dado Sí, bueno, e Fallout tamén, non? Sí, traballo infantil ou amputamos a todo o mundo as pernas, non? Este tipo Sí, tal cual. de teimas. Está genial, o Frostpunk. A min gustoume moito. Se sodes fans do xogo estratexio é unha especie... É un xogo bastante curioso, porque é unha mestura entre simulador de cidades, onde mola ser arquitecto e colocarte as cousas para que teñan sentido, máis, evidentemente, de un xogo de supervivencia duro, que non é nada fácil, as primeiras partidas é un desastre absoluto, por experiencia propia, vaya. Por certo, un apuntamento así moi rápido nesta idea de ficcións posapocalípticas que tratan o tema das decisións ultra extremas, recomendo moitísimo que lle botedes un ollo a Laisa, o RPG, un xogo brutal. Teño Estaba que pensando- velo, non? Estaba pensando que hai un vídeo moi divertido de Polygon onde critican que o peor que ten Fallout é que querendo comentar o tema da nostalgia ou dicindo como metendo un dos seus temas a nostalgia, ao final acaba sendo un xogo que é super nostálxico e que acaba caendo no mesmo que critica, non? E de feito era moi divertido porque comentaba algo así que dice o peor é que esta sociedade leva como 30 ou 40 anos de post-apocalipse e ainda siguen escoitando a puta mesma música que se escoitaba nos anos 50, non? E todo o vídeo é unha especie de vamos a pensar como sería a música da post-apocalipse e ao final acaba sendo o ska, a música da post-apocalipse. Unha cousa así. Logo tamén, aparte destes videoxogos, as películas, bueno, películas infantiles, existen algunhas que tratan o tema do tema do apocalipse, non? Como pode ser Titán AE, que eu creo que é bastante interesante, non? Porque non o sea, moitas películas tratan de que pasaría se destruíse a Terra, pero que o ecosistema, non? O sea, a Terra sigue existindo e a raza humana tamén, pero que pasaría se destrue o planeta inteiro e queda o que a raza humana sen planeta, non? É bastante interesante nese aspecto. Igual que o tema, logo o tema Wall-E, non? Que non trata ese aspecto personalmente, pero sí é bastante interesante o tema de que a raza humana teña que abandonar o planeta, non? Para continuar. A mí igual encantoume esa idea. Me encantoume moito, non? A É idea, moi non só interesante. iso, a idea, a máis de que queren volver logo, non? De que esquecen o que é a Terra para logo Sí, e ademais volver a está en empezar de consonancia cero. esta consonancia co do capitalismo que decíamos, porque o que é a nave espacial onde vive a raza humana é un capitalismo extremo, non? Sí, total, sí, de cheo de gordos, unha Claro. clara, volvemos ao tema do presentismo, non? De mostrar os problemas da actualidade, non na posapocalipsis, é dicir, aquí claramente unha crítica a toda a comida basura de Estados Unidos, a falta de mobilidade, a falta de, bueno, de todos os nosos vicios, non? De plantexan mesmo ideas, eu creo nesa película como bastante nocivas algunhas, creo que poñen un pouco Sí. Hiperbolizan algunhas situacións que eu creo que non son tan daninas, non sei explicarlo Eso sí mellor, que é pero certo. vaya. Falo de videoxogos, falo de pantallas en xeral, non? Dese sedentarismo, pero creo que podía estar representado un poquinho mellor. Non sei, Pablo, por exemplo, vai agora a abrir algún melón por aí. Ou Rodicio, non sei. Eu quería conectar- Moe do aire. Dime. Eu quería conectar cunha cousa que dixo Rodicio, precisamente, así que despois el pode seguir se quere. Alusións, Que é- exactamente. Alusións, exactamente. Que é a idea de que a ficción contemporánea é moi presentista, tamén falamos de moralismo, non? É moi reproductiva da orde existente actualmente. Eu penso que nos últimos anos vense producindo o que eu chamaría unha virada extincionista, non? Unha posapocalipse que xa non foca o futuro como un futuro duro, máis de supervivencia, ao cabo, mellor ou peor, senón como un futuro absolutamente nulo, como que a humanidade vai ser borrada por completo. E, por tanto, por dicirlo de alguma maneira, xa non hai narración, non? A ficción acaba co borramento de todo o que existe. E
E hai videoxogos, sobre todo, nesta liña, eu penso que moi potentes, como son o Outer Wilds, o Rainworld e o Disco Elysium, que de maneiras moi distintas focan este tema, e ademais de maneira moi pouco moralista, non? Disco Elysium formula a posibilidade de que nun pequeno punto dunha terra que non é a nosa, mas que, en fin, é un paralelo, apareza unha burbulla de nada, desde que se vai extender e co paso dos anos todo vai desaparecer consumido polo nada. Outer Wilds formula a posibilidade de que chegue un asteroide e que o destrúa todo e simplemente non teñamos nin a tecnoloxía nin a capacidade para facerlle fronte, non? De alguma maneira conecta isto coa cuestión do do enfrontamento coa morte, coa superación, só que é a superación da nosa propia aniquilación. Rainworld trata tamén estas temáticas, mas xa falei moitas veces deste videoxogo neste podcast, así que de momento prescindo. Mas, como sempre, recomendo. Fago o proselitismo. A cousa é que isto indica que algo está a cambiar, non? Que comezamos a pensar o futuro de maneira distinta. Así como no ano 1000 a xente estaba convencida de que Apocalipse era inminente e de que Deus ia pechar o libro e aquí acabouse, este pensamento desaparecera do noso horizonte de expectativas e comezamos a ter unha visión do futuro progresivamente optimista, progresista, especialmente a partir da Ilustración, non? O que veña será mellor. Efectivamente, xa non estamos nese escenario e cada vez pensamos máis que o que veña seguramente sexa peor, e de aí a aparición da idea de posapocalipse, mas que existan ficcións que pensan que o que ven simplemente non é, que non hai nada, mostra ata que punto nos estamos volvendo apocalípticos. Seguramente con razón, non? E penso que é interesante esta idea de estarmos a facer o pola nosa propia morte como a humanidade, non? Tamén seguramente porque cada vez coñecemos máis como é que funciona iso que chamamos universo, sabemos que os tempos son longos, mais que indican probablemente un fin ao final, e iso está a configurar as ficcións, non? Non sei como vedes vos. É que está moi guai a idea porque no fondo é a mesma que a da Biblia, que podemos imaginar un montón de post-apocalipsis, pero ao final todo o mundo vai palmar igual, ¿no? Que todo o mundo vai morrer igual e a morte é como unha cosa inescapable, da igual onde poñas a barreira, ¿no? Ou cales sexan os eventos terribles. E a idea da post-apocalipse é simplemente a morte da sociedade, pero ata chegar ata as últimas consecuencias, non simplemente a caída da civilización, que é normalmente do que falamos cando falamos de post-apocalipse. E este tema, estaba pensando agora, non o pensara cando preparara, pero este tema foi exactamente esta especie de terror cósmico de a morte de todo, non só a morte do eu, senón a morte da totalidade da antiga civilización ou da totalidade do que entendes por raza humana, é quizáis o máis terrorífico que hai en A Estrada, de The Road, de Cormac McCarthy. Non sei se coñecedes o libro, que creo tamén ten unha película. No, un libro moi pouco coñecido. Tamén ten unha película de Viggo Mortensen e tal. E quería falar de Road por outra cousa, e agora tamén o comentarei, mas lín o libro moi finiño, ten como 180 páxinas, unha cousa así, e eu lino todo nunha soa noite, atrapadísimo, pero ao mesmo tempo moi asustado. Quer dicir, foi probablemente o libro que máis medo me deu nunca. E o que dá medo é esta idea, a idea de bueno, sí, é como a loita duns personaxes, pero que non vai cara a ningún sitio porque o fin é inescapable, porque a idea fundamental da Estrada é que a Terra se volve erma completamente, xa é imposible plantar nada, entón xa está, acabou o tempo, non hai máis. Podemos loitar, podemos estar aquí facendo cousas, pero acabouse. De feito é moi interesante porque para min The Road é como a obra posapocalíptica máis realista de todas, non? Eu creo que a que mellor, de todas as obras que coñezo de ciencia ficción posapocalíptica, para min a que mellor reflicte o que é un apocalipse e como se comportaría o que a xente, non? Neste apocalipse, non? A mí me parece super interesante e aparte unha novela, pois, desgarradora, non? O que é o relato, non? De todos os feitos que se suceden no que é na obra, non? Tamén conectado con isto que comentas, con o correalismo, está a serie esta francesa que se chama
O Colapso, non sei se coñecedes, que tamén é un pouco o tipo de Road, non? Así bastante tal. E o tema da película Fillos dos Homes, que tamén parece Sí. bastante realista, non? O tema da película. Non sei se coñecedes a película, Rodicio, Sí, sí, sí. tamén moi Sí. interesante. É bastante realista tamén, non? Como Do que o relato. como apunte Fillo dos Homes, que curiosamente unha peli non tan coñecida no mainstream como debería, cando hai estas listaxes de mellores películas de ciencia ficción da non sei que, non sei canto, aparece moitas veces como unha gran descoñecida e tal, pero eu recomendo a moitísimo. O sea, comparto esa idea, sen lugar a dúbidas. Creo que perdemos a Darío en algún momento, verdade? Sí, sí. Bueno, Bueno. pensaba No. pensaba deixalo de lado, pero Non lle gustou a miña opinión. Dixo, tomar polo culo a opinión deste it's tipo. quick. Bueno, Está a dar outra volta ao polo. Sí, outra volta. Es outra quero bola. dicir, Fillo dos Homes, simplemente unha recomendación moi moi grande. Xa o recuperamos, así que seguimos por aí. Darío, que non sei por onde ia seguir. Eu simplemente era para facerlle autobombo a Fillos do Home. Os fillos No, dos sí, Homes, É bastante de- a mí a película gustoume bastante. O sí, que ten algún momento impresionante. non? Pero Falabas de The a Road, cousa- perdón, Sí, volvendo sí. a The Road un momento. Que a Sí, min sí, The Road volvente, pareceme do asquelín eu, na miña vida, pareceme o relato ou a obra literaria máis chula que vin deste tema que tratamos hoxe aquí, con diferencia o relato que máis me gustou, audiovisual ou literario ou que queiramos. É dicir, o Sí, sea, de feito eu ia paréceme voltar a obra- The Road. Eu ia voltar a The Road porque a película é moi boa tamén. O sea, me pareceme que está bastante ben feita. Sí, sí. E logo, joder, bueno, tamén de feito no Fallout hai algunha referencia a The Road, creo lembrar. Algún así easter egg, non? Como se chama. Sí. A ver, eu creo que calquera obra que trate o tema, sobre todo unha obra moderna que trate o tema do posapocalipse, ten sempre referencias a The Road, sobre todo se intenta tirar por un tema máis lírico, máis minimalista, non sei se me explico aquí no tema minimalismo, pero de poucos personaxes, relacións pai-fillo, non sei que. A mí é que a película está ben, pero é imposible captar a beleza dese libro. O sea, sinceramente. Creo que está noutra liga completamente diferente. Hai un lirismo no libro que non... eu creo que é imposible de conseguir en audiovisual. Bueno, o The Last of Us nese aspecto tamén eu creo que ten bastante así, non? Como distíes e poesías momentos bonitos. Sí, non? pero un videoxogo. Conste que The Last of Us é unha clara inspiración en The Road, no que conta esa relación paterno-filial que se vai establecendo entre él e Joel. Hai moitísimo diálogo que eu creo que bebe directamente de The Road. O sea, non... Sí, a ver, é moi curioso o tema das relacións paterno-filiais ou mascota, amo ou cosas así no que son as obras de ficción posapocalípticas, non? Sí, Basicamente. Tamén en Soy Leyenda, non? Soil, sí, en Son Lenda aparece. Estaba pensando, bueno, en Fallout es o Khan, ¿no? No Fallout 4. Efectivamente. Bueno, e nos outros tamén, O Khan está en todos os Fallout. Sí. No, está, é que foi o último que xoguei, o Fallout 4, e quedeime, Sí. como a vos, quedei con bastante... Para o pouco que me gustou, non sei por que teño tan metido na cabeza moitas veces a imaxe de Fallout 4, pero bueno. Perdón, seguide. No, The Road estou totalmente de acordo con todas estas alabanzas, mas se traía The Road se traía a Estrada era precisamente porque teño a sensación de que a Estrada foi unha especie de revival do xénero apocalíptico cando na miña dende o meu punto de vista debía ser como un punto final. Quero dicir, case todo o que está feito en The Road está feito tan ben que non fai falla volver a intentalo. Quero dicir, todos os tropos tipiquísimos do que agora mesmo pensamos como post-apocalipse, a relación paterna, o terror, a especie de zombies que non son zombies, pero vaya, son como se fosen zombies, a fuxida cara ao oeste, a relación coa natureza, está todo aí e está todo xa moi ben feito. Quer dizer, por que seguimos dando voltas a isto? Quero dicir, outro día fui ver o cine Un lugar tranquilo 2, tamén vine un lugar tranquilo, e foi unha peli que me pareceu interesante, gustoume, pero tiña a sensación de ter visto todo xa, de ter visto todos eses tropos xa feitos noutro lugar, feitos millor ou feitos con algún punto máis interesante, e sendo unha peli que non estaba mal, aproveita moi pouco
a súa premisa para simplemente facer a mesma obra posapocalíptica que xa temos visto 500 veces, outra vez. Estou Pois, totalmente de acordo e penso que isto é unha crítica moi boa, moi forte e moi pouco explorada a The Last of Us, que é unha obra que a mí non me gustou nada, a primeira, a segunda non a xoguei, mais que foi moi louvada no seu momento e teño a impresión de que foi porque era unha altura en que interesaba moito isto de que os videoxogos tamén son unha arte madura, non? E que en que consistía esa madurez moitas veces? En copiar os tropos máis resesos do cine de Antena 3 de domingo. Pásame moitísimo que cando xogo ese xogo penso, Deus, é que isto, se mo botas ás 4 pola tele, penso que é unha película barata, non? Pero eu creo, Entón, pero aí creo que hai algo contextual, quero dicir, o sea, que moitas veces, que evidentemente hai un público nos videoxogos que non é, tío, sabes, o termo medio, o usuario medio. Non sei se me explico, o sea, non ten as túas si, referencias. home, pero eu falo da feira como me foi nela, sabes? No, evidentemente. No, no caso de Last of Us eu creo que o que dicías ti, que foi hai un momento contextual que hai unha historia que o mellor pues, nos videoxogos non estaba tan tratada ou non deste xeito, non? O sea, esa obra madura que ti falas e tal, bla, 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 que realmente eu tampouco, a mí gustoume The Last of Us 1, pero tampouco son o maior fanático de The Last of Us. O sea, pareceme unha obra que, a ver, o sea, podes vela vir dende o minuto 30 de historia, o sea, todo o final, non? Que pasa ali, que está moi ben e tal, pero xa sabes que vai ser así, non? Supoño, o sea, que como que está aí. Pero podría estar de acordo contigo en que eu creo que foi unha justificación de mainstream para tentar ubicar o videoxogo nun punto máis maduro cando realmente pouco original o temario aí. Quero dicir, hai obras como Disco Elysium moi superiores a The Last of Us no que conta e como conta, pero moi superiores. Pero creo que a nivel narrativo vende ben The Last of Us. Sabes o que quero dicir? De estéticamente, alguén que non sabe moito de videoxogos, alguén que pensa que siguen sendo unha cousa minia ou tal, poslle The Last of Us 2 ou 1 diante e din, hostia, sí que parece unha película, pero é que ese piropo é o maior problema do videoxogo, é que un videoxogo non ten que parecer unha película. Non sei se estás de acordo, vale, pero... Sí, totalmente. Ia por aí eu tamén, realmente. Bueno, sí, tamén non sei. mencionabades, Logo- perdón. Sí, perdón. Estamos aquí lanzando obras, vaya, pero eu era por mencionar Stalker, que me gustou moito. Sí, moi boa. Tanto tamén a súa visión. Eu creo que Metro, as adaptacións, perdón, de Metro dos videoxogos teñen moito de Stalker. Mas tamén vai haber Stalker videoxogos. que é soviética, non é de Tarkovsky. Sí, a película No, ademais eu Tarkovsky, creo que claro. plantexa o típico posapocalipse que se agora ves dis, joder, non, é que hai unha aquí logo vou falar un pouco do icono pop do icono pop posapocalíptico, non, de que parece o de sempre, pasamos polo filtro americano, hollywoodiense, e todo ten que ser como un deserto ou como este tipo de cousas, non? E o bo de Stalker que plantexa unha situación moi lonxana, moi diferente a iso, non? Outra, pero porén é un claramente un rollo posapocalíptico que é super genial. Dime. Conste que Stalker non é posapocalíptica realmente. A novela original que é dos irmãos Strugatsky conta, o sea, chamase Picnic extraterrestre, Extraterrestres, sí, sábese que son Sí, extraterrestres que deixaron os obxectos, claro. Sí, literalmente, se non lembro mal, viñeron de picnic, dixeron aí unha cousa Exacto. e aí orixinase todo, non? Mais cando Tarkovsky fixo a película, seguramente influído por un panorama ideolóxico moi distinto, pois evidentemente coa ameaza nuclear moi próxima, eliminou ese dato e converteuno nunha película cun ton distinto, cun referente distinto, non? Mais eu, de todos os xeitos, pensaba que estaba a falar de Stalker o videoxogo, que é o que tamén Que está existe tamén, en Metro. sí. É moi valorado. Non o probei, pero todo o mundo di que é moi importante. Van facer agora unha segunda parte de moi boa pinta. Por certo, a historia que comentas, no, a idea dos extraterrestres do picnic e tal, a mí sempre me pareceu gloriosa. Esa idea, non? Ese encontro casual de como cando nos estamos nun bosque deixamos unha lata de Coca-Cola, que pensarán as formigas, non? Da puta lata de Coca-Cola. En plan, que tecnoloxía nos deixou aquí estes seres. Sempre me pareceu super original, non sei. Aquí les dejo mis 10, non? Como
Tamén está o feito de Metro, o sea, que tamén conectando isto con Stalker, porque Stalker é soviética, non? E entón un pouco pois esta literatura rusa, Metro 2033, o que ti comentabas os videoxogos, pero o libro é moi interesante, non? O feito de que se organice a sociedade en estacións do metro de Moscú, non? Pois parece bastante interesante. Ademais, o libro ten unha reflexión final moi boa, que non vou facer spoiler, pero a min gustoume moitísimo. Sobre todo o final do libro, pareceume brutal. Como está redactado e Eu non de lín os como libros, vai. pero recomenda, sí, o sea, están guai. O primeiro sí, o de 2033 sí. Ajá. O de 2034 non me gustou tanto. E logo seguiu, creo que hai Metro 2035, pero non lín a partir dese. Pero o primeiro, o de Metro 2033 está bastante ben, a verdade. Ainda que, bueno, que realmente tampouco é moi orixinal no plantexamento, pero, bueno, o que é o libro en sí está bastante ben. É entretido. Pois non sei, quen quere abrir un melón por pasar a Eu bola a abro outro. un melón que seguro que a Rorizo lle gusta, e aquí a xente en xeral valle gustar, que é o feito de Hora de Aventuras, non? Que, aínda que non o pareza, é unha serie posapocalíptica, non? En Hora de Aventuras todo o que levo todo que me fose atendendo durante o programa todo o tempo estaba dicindo, por favor, que alguén faga cousas como Hora de Aventuras, deixemos de facer as obras posapocalípticas xa vistísimas, porque penso que é unha guía de estilo moito máis interesante que seguir facendo a estrada unha e outra vez, que é un pouco o que nos acontece, non? Porque Hora de Aventuras escolle o evento posapocalíptico como unha premisa pero vaciada de contido, non de contido ideolóxico, senón como de ton literario. Non ten por que ser unha obra de terror, non ten por que ser unha obra de acción, senón que a posapocalipse é simplemente unha premisa circunstancial dunha historia que podes ambientar ou coa que podes facer o que che dé a gana. Precisamente esa liberdade creativa é o que ten de increíble Hora de Aventuras, que se permite cortes de lógica e poder tratar temas totalmente delirantes, que colle o tema de Apocalipse para colocar un escenario na que, pero todo este pode acontecer. E de repente se pode permitir, pois sí, tamén se pode permitir un episodio de terror, porque non? E os hai. E hai episodios de terror que dan bastante mal rollo en Hora de Aventuras, vai. Pero non é unha limitación, non? Colle o evento como unha premisa baleira coa que poder facer cousas, e non como unha vez máis coller todos os tropos que xa estamos vistos, moi vistos ou que xa coñecemos de outras Pero de outras obras. o mellor de todo é que creo que Hora de Aventuras que non foi premeditado, que foi un pouco como que houve un episodio onde como aparecían uns executivos, creo lembrar, que era a primeira tempada, e como que eles foron estirando un pouco o chicle ata que xa tiraron polo tema de posapocalipse, Sí, pero non estaba pensado. de feito, se non lembro mal, o que aconteceu foi que Hora de Aventuras tiña un fandom moi forte e en redes sociais facían teorías, bueno, en foros sobre todo, sobre que podería ter pasado, non? Cal sería a orixe, se podría haber algunha conexión co mundo real. E comenzaron a desenvolver a hipótese de que fose posapocalíptico, a revisar frame por frame todos os capítulos, buscando calquera elemento que puidese vir da antiga sociedade, e nada, ao final armaron unha teoría e a Pendleton Ward debeulle gustar e dixo, bueno, pues para adiante. Isto pasa moito, en xeral, hoxe en día, en series, videoxogos, que o Xogo de Tronos é o caso máis evidente, mas tamén en Twin Peaks, a terceira tempada, non? Hai un diálogo co fandom, e un dar a voltas expectativas ou incorporar cousas que foron ditas nos foros durante os 20 anos desde a segunda a terceira, que é moi interesante e moi relevante como fenómeno, porque nunca pasará tal cousa, non? Sí, de feito, en Hora de Aventuras é que eu considero que a serie comeza realmente a partir do momento en que se atisba a posibilidade de que sexa un mundo posapocalíptico. Quero dicir, previamente son episodios divertidos ou máis ou menos soltos, pero toda a liña argumental que se desenvolve durante un arco de 5 tempadas, ou, bueno, as tempadas de Hora de Aventuras son complicadas porque case sempre na animación pasa cousas raras, pero a serie realmente como unha cousa que avanza e pilla como coherencia interna comeza dende a premisa posapocalíptica. Entón, realmente a serie en moitos sentidos comeza aí. Os episodios anteriores son como unha especie de ensaio ou de ideas soltas ao aire. Está pensando en animación, entendo que podemos tamén entender Rick y Morty como unha serie posapocalíptica non só de un, sino de 10.000 apocalipses, non? De que van sucedendo os episodios, porque van cargando a súa dimensión varias veces ao longo
O programa tamén unhas cantas. Sí, bueno, Futurama... Bueno, sí, podo entenderlo. Digo que xa que falamos de series e de novelas, eu quero falar de... Bueno, obviamente, o meu escritor de referencia que sempre menciono en todos os valeiros, que é Terry Pratchett, ten unha novela que non é posapocalíptica realmente, pero sí trata o apocalipse, que sería de buenos presaxios, non? Bueno, bons presaxios, que hai unha serie de televisión que é como que ven o apocalipse con nacemento do, creo que o demonio, non? Ou algo así, ou bueno, o destructor de mundos, que un bebé, non? Entón, pois, esta alianza que hai entre o anxo e o demo, pois, para evitar o apocalipse, non? Que me parece bastante divertida tamén, eu recomendo lela porque se alguén quere ler algún tema así de tono posapocalíptico con humor, é bastante interesante. De feito, aí sería interesante que en realidade son dous subxéneros distintos, as cousas apocalípticas e as posapocalípticas, porque Apocalipse é Good Omens, os presaxios, Evangelion é obra apocalíptica en realidade, pero non falan do que pasa despois nunca, sempre ata o momento do fin do mundo. Bueno, Evangelion é que non sei o que exactamente, hai do que se pode falar, pero... Sí, no fondo como o libro do Apocalipse con mecas, básicamente. Sí, básicamente, sí. Aí está. E logo, eu había un último melón, un melón que quería abrir, que é o tema do apocalipse na música, non? Por exemplo, a canción de London Calling de The Clash, non? Que fala de, basicamente, unha inundación de Londres, non? Sí. Por poñer un exemplo, entre outras cousas. É que aquí non... Sacaches o tema, non? Eu recoñezo que aquí non teño moitas referencias buscadas na música, pero, por exemplo, si sei que... os enemigos, non? Por exemplo, no disco La vida mata si teñen unha referencia moi clara a narrar o seu propio apocalipse, non? Un disco moi interesante que recomendo, bueno, para mí é un dos discos imprescindibles do rock pop español, ano 90, e ali teñen unha que se chama El gran calambre final, e fala desto, non? Do apocalipse como tal. Non, comentaba porque, bueno, a letra basicamente fala dunha era nuclear, non? E de que Londres está anegado, non? E todo o rollo é bastante interesante. Por poñer un exemplo así dunha canción moi coñecida, que basicamente é unha narración dun apocalipse, non? Alba, que estás moi calada, que Alba, eu creo que hai momentos que desconecta o micro e di, que den polo cu esta xente que están tolos estos romanos. Pois non, aínda que é peor aínda, estou vos escoitando. Entón é peor aínda. Non, a ver, eu se queredes falo vos dunha referencia así máis próxima que traballei na universidade, foi unha das clases coas que pechei o meu traxecto na Universidade de Santiago, que tamén era sobre contrafactuais e tamén é unha novela posapocalíptica que é Galiza mutante, poder nuclear, de Tomás González Ajola. Entón, a ver, eu traballei con esta novela porque pasa un pouco que sucede en Fragmentos, sí que en Fragmentos de Apocalipse de Torrente Ballester, que tamén é unha novela que trata de apocalipse, pero espacialmente é un contrafactual. De feito, eu fixen os mapas desta novela, a acción transcorre maioritariamente en unha versión alternativa de Santiago de Compostela, que sería Compostulú, ou como queira que se pronuncie, porque a obra basicamente ten moitas referencias e moitas reminiscencias moi claras de Lovecraft e tamén da Divina Comedia de Dante, non? Entón, bueno, non quero facer moito spoiler, pero de Compostulú fala por si mesmo. Tamén está, por exemplo, o Montanteado, que sería o Pedroso, está Bonaval, que sería Bonadal, ou incluso hai xogos de palabras con algúns dos topónimos. Son topónimos transformados maioritariamente e tamén atinxen a todo o territorio galego. Aparece tamén Vilalba, Terrachá, etc. Porque é unha novela posapocalíptica, aínda que eu creo que é un contrafactual e non está situada no futuro, como se defendeu, e incluso pode ser que apareza que ven na contracapa. Supónse que nalgún momento hubo algún desastre, un cataclismo nuclear, pois que derivou nesta transformación na que a Compostela que coñecemos está semiderruída e ademais é a cidade dos 7 círculos. Non sei se sabedes, pero Compostela está rodeada de 7 colinas igual que a Roma. Entón o dos 7 círculos ven un pouco por aí, pero bueno, é unha división que se propón na cidade, que hai círculo 1, que sería a catedral, arredores, e despois vai desenvolvendo distintos círculos ata 7 e hai unha gran muralla que fecha a cidade, non? Pois este cataclismo que houbo provocou mutacións
Mutacións. Bueno, as mutacións veñen un pouco en relación á zona onde esteas ou de onde sexas. Eu recordo que aparecen os ancares, que tamén a xente da costa ten unha mutación específica, etcétera. E para non facer spoilers, vou ler un pouco a contracapa de como se promocionou a novela, e di que no libro diferentes personaxes, o Pastor, Rocho, Olifoz e Constenla, que son 4 mutantes que acaban de chegar a Compostulú, terán que enfrontarse aos máis extraños perigos na que será a aventura da súa vida, na que se cruzarán cos máis variopintos personaxes como o Capitán Xa Choveu, os 7 bispos mutantes e outros moitos enxentros nacidos deste novo e delirante mundo. Basicamente, o que conta Galiza Mutante, os 7 bispos están preocupados, os 7 bispos están vivindo na catedral. A catedral é a catedral que coñecemos agora, pero só mantén a Torre das Campás, por exemplo, o resto está destruído. E o que teñen que facer é previr, o sea, o que empeza a alterar o mundo que coñecen, a chegada do Froilán. O mundo que coñecen que abarca non só a realidade que coñecemos nós, senón tamén un inframundo ou un mundo dos mortos, que aí é onde entra a parte relacionada coa Divina Comedia de Dante, o que se fai unha viaxe que, bueno, vese que vaise producir a chegada do Froilán, que xa se produciu anteriormente, aí temos o momento da primeira, é un pouco revertir o tema da primeira vinda de Cristo e a segunda vinda de Cristo, non? No sentido negativo, non no sentido positivo, entón que é mellor que a segunda chegada do Froilán non se produza porque vai acabar moi mal, vai acabar ca destrucción total da humanidade moi probablemente, e dase a entender pois iso, que pode rematar moi mal. Entonces os protagonistas vanse ver advocados a tratar de impedir esa chegada do Froilán. O que se ve nela é a clara dexeneración do ser humano, non só do ser humano, senón tamén da natureza. Por exemplo, os eucaliptos dominan todo, as gaivotas tamén son unha especie de seres mutantes que tamén acaban con todo, cos seus excrementos. Entón é iso, hai unha clara dexeneración do ser humano, da realidade da natureza, e hai tamén, bueno, eso o que vos dicía antes, unha serie de desastres que os 7 bispos perciben e que non saben moi ben como enfrentarse a eles ante a chegada do Froilán, que é un ser superior. E despois, a única muller con certo protagonismo, aquí pasa un pouco co da praga escarlata, pois acaba moi mal porque acaba embebida nunha secta, porque hai unha crítica, no fondo hai unha crítica ao poder e á relixión como un sistema de poder moi fonda. Entón a única protagonista, que é Olifoz, pois acaba nunha secta en pouco tempo, e en pouco tempo, pois digamos que lle comen o cotarro. Que pasa? Que o interesante desta novela tamén é que remite á posibilidade, isto xa o deixo a quen a queira ler, de que poida haber un final completamente devastador. Ou non. Pero é unha novela moi próxima, porque as reminiscencias son puramente galegas. Que está editada por Contos este ou? Por Contos e por Urco. Por Contos Extraños e por Urco Editora. Foi das primeiras que editaron conxuntamente, creo. Pois anoto por aquí o rapaz. Estaba pensando que me facía gracia que en realidade, tal como a resume Alba, na miña mente estaba sendo moi parecida a Vos Presaxos de Pratchett, no sentido de que é como unha especie de loita por evitar que chegue o anticristo. Eu vi Vos Presaxos, pero tamén o pensei. Sí, mola bastante, sí. A idea de que Lovecraft en realidad estaba falando de o anticristo todo. Sí, a ver, non sei, para min a parte máis interesante ca que traballei foi eso, de que a realidade netamente galega, entón hai moitas referencias, non só a fala de distintos lugares, por exemplo, un dos protagonistas que Constela é da costa, entón fala pois cos trazos dialectais da costa, non é exacto, pero sí que é moi aproximado, ou iso, o sea, a fala dos ancares, a fala, o sea, son reminiscencias moi próximas. A fala da Coruña, que é un dialecto en sí, pois tamén aparece. Entón iso, son reminiscencias moi achegadas de a Apocalipse está aquí. E sí que é certo que tamén ten de original que a Apocalipse non ten que ver co apóstolo, que sería o mellor o primeiro que podemos pensar, que iso tamén é a xogada que fai Torrente Ballester, que non sería o primeiro que podemos pensar de a chegada do apóstolo ou é a chegada de Cristo, non, é a chegada do Froilán. Entón, que pode ser o Froilán? En eso tamén está a parte interesante desta obra. Joder, eu a verdade é que co de Froilán non podo deixar de pensar no puto coro do exército froilanista. No norte, o reino norte.
Pois iso. E nada máis que engadir pola miña parte, non hai máis melóns que abrir tampouco. Quedan poucos, non? Eu só teño aquí unha referencia última, non? Que pola miña parte vou meter, esa nos chegamos, non? Ao final do programa. Que era, bueno, eu son, xa sabes, moi fan da cultura popular, das referencias que hai sido mainstream e tal, e sempre me fai graza un pouco de todas as apocalipses, non? Que podemos ver ou tal, son aquelas as que creo que o poñen como algo guai, non? Como algo cool, como algo que mola mesmo, non? Porque eu sempre que veso además Mad Max, Fury Road, que por certo é unha película bestial que recomendo moitísimo tanto pola súa estética como polo seu relato, hai un momento na película que hai un tipo cunha guitarra eléctrica en riba dunha especie de camión ou trailer ou algo así, que me parece a cousa máis guapa que pode pasar na apocalipse, de que sesas ese tipo, non? De que para animar na batalla, non? En vez de levar a aquela xente con trompetas, non? Así en plan romanos ou tal, pois non, ou cornos tal, pois non, ti levas un pavo cun samples Marshall da Virgen para enchufar ali e dar acordes así afinados en fo, en plan máis graves que a Cristo, e dar cera coa guitarra. O sea, se non hai cousa máis guai que esa, eu se quero ir a algún apocalipse, quero chegar a de Mad Max Fury Road para ter un tipo por aí e ser ese pavo, o que vai dando guitarrazos encima do coche. Non sei como... Ademais que o da guitarra non é só unha cousa gratuita, senón que ten moito sentido na trama, non? Porque os viláns da trama son unhas persoas que son capaces de monopolizar pois desde a reproducción e o corpo das mulleres ata a produción de leite, a gasolina, evidentemente a pouca electricidade, non? E ese dispendio de gastar un só coche en levar un guitarrista e uns amplificadores e ainda por riba botar fume por un montón de tubos con cada acorde que dá, non? É como unha demostración de poder, non? De temos tanta gasolina acumulada que somos capaces de metervos esta merda nun coche para perseguir un rival, non? Totalmente. Xa que saques o tema da música, un último apunte, hai un rapero español que se chama Eric Curano, que ten un disco que se chama Neo Valladolor, que para min é dos mellores do ano pasado. De feito, a música rap en España pareceme este disco en concreto moi moi bo, e as letras de Eric Curano son todas, bueno, a maioría de ciencia ficción, cyberpunk e distópicas, e falan como un futuro distópico e posapocalíptico, non? Entón, é moi interesante, eu recomendo escoitalo. E as temáticas das cancións molan bastante, non? É o estilo que ten moi particular, non? Entón eu era simplemente pois, por mencionalo, porque eu penso que un dos máximos exponentes a nivel actual de música así que trata temas posapocalípticos ou distópicos. Sen dúbida é un referente Eric Curano e ademais tamén na capacidade de facer un discurso político que non sexa machacón, non? Efectivamente. Buscar ideas novas e iso empregar a ciencia ficción para facer música que non é a cousa máis común, a verdade. Joder, que a idea de que a crise demográfica da meseta fose como unha especie de apocalipse é que, joder, é unha idea moitísimo máis potente que a metade das cousas que se fan neste xénero hoxe en día. Sí, é o feito de crear unha cidade como Neo Valladolor, non? Que sea como Valladolid, non? Todo o rollo parece moi interesante, non? O feito de que se fale eso dunha cidade, pois, non tan así tal, que non sexa Madrid, non? Ou seja, que se faga un discurso dese estilo, a mí parece moi interesante, non? Dende logo. Eu, para rematar, quería abrir tamén un último melón. Tamén bueno, isto... Bueno, dai. Sí. Sí. Na liña de ficcións distintas que rompen cos tropos tradicionais, quería falar simplemente, apuntar máis ben a Antoine Volodin, que é para min o maior expoñente vivo da ficción posapocalíptica, mesmo da ciencia ficción. É un autor francés que debe andar polos 60 xa, e que é unha maravilla. Ten unha obra, case toda ela de temática posapocalíptica, máis focada desde puntos de vista moi distintos, non? A idea, a virada que trae a temática é que houbo tantas posapocalipses que é imposible saber cal é cal, non? É un mundo en que o tempo rachou, é imposible situar os acontecementos, simplemente sabemos
que houbo reximes capitalistas, que houbo revolucións socialistas, mas non sabemos en que orde, porque todo perdeu xa o seu sentido. E todas as obras van formando un mundo máis grande, máis complexo, na liña, por exemplo, de Terry Pratchett, non? Mais en tanta acumulación de títulos. O interesante é que ese universo nunca é coherente. Por iso, porque Apocalipse é tan radical que xa non hai orde nin hai unha consciencia de cando é o final. Así que nada, Antoine Volodin, para min, unha referencia por recomendar un título, Anxos Menores, que tal vez a máis recomendada, pero é increíble. Rodicio, creo que tes unha última pregunta, non? Aquí para lanzar ao respetable. Sempre me gusta ao final lanzar un cóctel molotov e marchar correndo, sabes? A facer así algún hot take. Mira, creo que queda ben porque estamos xusto ao final agora falando de novas aproximacións ou ideas que nos parecen máis interesantes, o de Eric Urano, o de Volodin, pero collendo unha referencia histórica e aproveitando que tamén Alba non está, que sempre lle molesta moito cando fago estas cousas, sempre se pica moito. Creo que se pode defender que a Eneida é unha obra sobre posapocalipse. E me explico. Vamos. Sabedes que a Eneida é a especie de obra fundacional do Imperio Romano, non? Que escribe Virgilio. O sea, na que imagina a fundación do Imperio Romano, non? Que empeza coa caída de Troia e Eneas escapa de Troia para acabar chegando ata a Península Itálica e ali fundar o Imperio Romano. E é posapocalíptica no sentido de que a guerra de Troia para Eneas e a súa familia é literalmente a fin do mundo, a caída de toda a civilización, de toda a súa familia, non ten, de calquera outro lugar onde vayan van a ser refuxiados, non van ter lazos de sangue, que no mundo antigo son os máis importantes e os que dan como sentido a toda a sociedade, tanto dende todos os puntos de vista. Entón, a obra da Eneida é esa especie de fuxida cara un lugar novo onde poder fundar unha nova civilización. E non deixa de ser o mesmo que The Walking Dead, sabes? Joder, que é moi curioso porque no libro The Sense of an Ending que comentaba de Frank Kermode menciona xustamente ese libro como o inicio da ficción apocalíptica. En serio? O sea que aí vas ilustrada para apoiar hipótese que tanto molestaría a Alba. Vale, cito. Collo cita, Collo cita, collo en vez pa vacina, collo cita de aquí. Bueno, pois se está contrastado, non vou dicir eu que non. Pero é verdade, non? Según pon un pouco de imaginación pola súa parte, sí que podemos partir de aí, non? O sea, non me parece unha cousa... Dentro das cousas que Rodice a veces que quere forzar, non vexo a cousa máis forzadas que dixo, tema de na Eneida. Iso sí, dubidei de ser a Eneida que coñecía, cando dixe, vale, que sí que é o poema de Virgilio, vale, que sí que Rodice está facendo isto de novo. Parece moi interesante, dende logo. Alba, por certo, explico. Alba marchou porque tiña que marchar. Que non é outra reflexión. Marcho que teño que marchar, ¿no? Exactamente. Non hai maior excusa. Pois nada, despedimos aquí, ¿no? Este tema das apocalipses, que non creo que nos pillen. Así que teremos que seguir co programa. Non temos mellores excusas, non hai posibilidade de fuxida. Así que a falta de apocalipse seguiremos con esta segunda tempada, pois, andando cara adiante, que é sempre unha boa cousa. Vémonos dentro de 15 días, como sempre, como non podía ser de outro xeito. Tocará que toca para a seguinte. Isto entraba dentro entendo que isto é da ciencia ficción, non? Entendo que a seguinte é fantasía, non? Pois algo de fantasía argallaremos para que teñades algo que escoitar nestas orellas. Biquiñas apertas e vémonos prontiño. Durante uns minutos corrinche detrás Urano, Saturno, Xúpiter, non sei onde estás. Sentado no porche, todo está en paz. Eu son o último terrícola, non fun quen de marchar. No meu telescopio, made in Taiwan,
xa parece